A conselleira do Mar, Rosa Quintana, trasladou fai uns días ao director xeral de Asuntos Marítimos de Pesca da Comisión Europea, Joao Aguiar, a preocupación de Galicia en relación á normativa do Fondo Europeo Marítimo de Pesca, que obrigou a Xunta a inadmitir axudas a 5 cofradías de pescadores. Deste tema falou hoxe o patrón maior de Rianxo. A titular de Mar trasladou ao director xeral da DG Mare a realidade das confrarías que xestionan as lonxas de marisqueo nas que se descarga un gran volume de distintos tipos de especies e que ás veces é difícil garantir que todo o produto sexa de talla regulamentaria. Eses casos poden derivar nunha sanción por falta grave que impide o acceso ás axudas que se rexen polo regulamento europeo. Rosa Quintana engadiu que habitualmente se trata de sancións que, aínda que están tipificadas como graves por estar relacionadas maioritariamente cos talles do produto, en moitas ocasións roldan unha multa próxima aos 300 euros. Deste mesmo tema falou o patrón maior de Rianxo, Miguel Ángel Romero Iglesias. O Fondo Europeo sanciona o artículo número 10, que é a pesca ilegal, tanto de peixe que non dé a talla, como marisco de baixo tamaño tamén. Nós vemos, o que pensamos é que é desproporcionado, habrá que cambiar esta normativa ou cambiar a nivel de Galicia o régimen sancionador ás cofradías, porque o que non é normal é que por unha sanción de 300 euros cos kilos que movemos nós diarios, non é normal que non se saque unha axuda de 94.000 euros que estaba disposta tanto para a vigilancia como asistencia técnica. Ademais, a conselleira trasladou a Joao Aguiar un informe encargado pola Xunta Fundación Marinlec no que se analiza a aplicación do regulamento do FEMP, un documento que a DG Mare se comprometeu a estudar. A titular de Mar tamén lle expuxo a Aguiar que Galicia seguirá estudando a interpretación que se pode facer tanto do regulamento en materia de pesca ilegal non declarada e non regulamentada como do regulamento do FEMP. Con estes argumentos, subliñou Rosa Quintana, transmitimos á Unión Europea que nos parece totalmente injusto que por cuestións deste tipo a inmensa maioría do colectivo se vexa privado de seguir contando con proxectos que desenvolvemos en Galicia como os de rexeneración dos bancos marisqueiros. Ao remate da reunión, a conselleira do Mar amosou a súa satisfacción pola receptividade do director xeral da UE porque entendeu o que lles puxemos desde Galicia e é plenamente consciente de que traemos os deberes feitos, que vimos con argumentos e informes e que acreditamos toda e cada unha das nosas peticións, sinalou. A maiores, Rosa Quintana recoñeceu o esforzo do sector de Galicia e dos seus profesionais que cumpren todos os requisitos técnicos sanitarios nas lonxas e están intentando recuperar os bancos marisqueiros.